Benvidos ao único programa da tele que non hai que inventar. María, deixa iso, ponte a estudar dunha vez, senón non vas a topar traballo na vida. Sitio onde estaban. Boas, que tal? Moi boas. Xa che dixo no Chollo Navarra, pois comezamos. Sempre Bo. encontran algunha excusa para non dar ese paso ao frente. É certo que o balonmano E que, María? Ti tamén vas facer greve? Nos me esperar un poquinho antes para ir á manifestación. Que me dera. Non me podo permitir non traballar. Ainda non sei con que vou pagar o aluguer deste mes. que atacaron Hola. Hola. ¿Por qué será el día de...? Hola. ¿Por qué será el día de...? Gracias. Hey, marcho, vale? Chao. Vémonos. Ata logo. Hola María, que tal o día? Bueno, ben. Traballei no bar pola tarde para facer un diñeiro extra e pagar nos gastos. E por que non deixas iso e botas currículums en algo do teu? Xa che dixen que o intentei. E non hai maneira. Aquí non hai traballo nin do meu nin de nada. Entón que vas facer? Pois igual marcho, papá. Que tal? Madriña, que tal por Francia? Moi ben, pero tiña moitas ganas de verte. Como che van os estudos? Ben, rematei. Mais agora non sei o que farei, a verdade. Traballo non hai, nin do meu nin de nada. ¿Por qué será el día de...? Gracias. Hey, ata logo. Chao.